Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Xesús Veiga, de Arturo Maneiro e de Luís Caramés. Quería introducir eu unha cuestión, temos pouco tempo, pero unha cuestión da que se fala moito hoxe na rúa, a condena a Isabel Pantoja, 2 anos de cárcere, multa de 1.150.000 euros por branqueo de capitais. Fálase moito desa condena, de momento parece ser que non vai ir ao cárcere, aínda que veremos que decide o tribunal que a xulgou. Pero digo eu que se fala moito da condena e se fala moito tamén das escenas que se viviron onte a entrada da Cidade da Xustiza de Málaga, onde a artista, logo de escoitar esa sentenza, pois foi apupada, zarandeada, non, de camiño ao coche. A verdade é que non sei se viches desas escenas, pero non se pode dicir que foran edificantes, non? Iso como mínimo, non sei se alguén tivo oportunidade de velas, non? Sí, Ela, a verdade é que, se un se pon na pel da persoa, aínda que sexa unha delincuente, non? Como comentábamos na publicidade, non gusta, non? Son escenas que non resultan agradables, non? Moi lamentables, Arturo, ti que pensas? É un produto da televisión basura que estamos vivindo actualmente, todas esas reaccións humanas. Eu sempre dixen que... De moita crispación. Pero me sorprende, non só neste caso, que a mí me sorprende moito cando vemos imaxes de televisión e a xente que está diante dun xulgado vai ali a increpar, a insultar a alguén, sexa quen sexa, non só a Pantoja neste caso, sempre hai xente que eu non sei que é o que teñen na cabeza para ir a un sitio a increpar, a insultar a alguén que entra nun xulgado. Teñen tempo, pero tamén hai delictos e delictos, non? Hai casos de Marta del Castillo, o crimen dos nenos de Córdoba, quero dicir que hai casos de delitos de sangue que o mellor se pode entender máis. Pero igual, porque o mellor aquela persona non é o delincuente. Eso tamén é certo, sí, ainda é presunto, non? Claro, a veces ves algún e dicir, estes se os deixaran, cometían un linchamento. No caso de Isabel, se non hai policía, podería haber clarísimamente un linchamento, porque hai, como hai mans anónimas que non se sabe quen lle pegou, pois, ao final, aí sale o maior primitivismo da persoa humana. Creo que son manifestacións moi primitivas e que deben apaciguarse neste país, non? Eu sempre dixen que estamos nunha situación na que hai que serenar ánimos, porque senón calquera cousa pode levarnos a un enfrontamento diríamos, con consecuencias que non son buscadas, non? A ver, profesor Caramés. Eu creo que hai, estando moi de acordo co que acaba de dicir Maneiro, creo que hai dous planos. Por un lado, pues, bueno, acabouse un proceso que culmina nunha condea que por un día non vai automáticamente á cárcel e que é produto dese foco purulento de corrupción que había en Marbella que ainda vai a seguir segregando moitas outras novas, non? Desagradables. Pero por outra parte, infelizmente, isto é moi homoxéneo co que está pasando no país en xeral. É dicir, que, por lo tanto, non hai grandes sorpresas. O outro plano é un plano que ten responsables da desorganización, porque é evidente que a responsabilidade última é de quen vai ali, que fai, que lle dá, que tira, que tal e cual, pero hai que prever, e, por lo tanto, hai persoas que teñen a responsabilidade de facer esa prevención. E non parece que haxa que facer 15 másters nas universidades máis potentes de Estados Unidos de América para saber que se non tomas unhas medidas proporcionadas, deixas un corredor suficientemente amplio, tes forza pública suficiente ou salen por outro lugar, isto pode acontecer o máis probable que aconteza. Por lo tanto, e se fora a primeira vez, pois, pero non é a primeira vez, isto nos leva tamén á cousa de cando van imputados con esposas ou sin esposas, sin ningún criterio, etc. Non? É dicir, hai unha certa frivolidade nisto que logo acaba con danos nas persoas, porque ao fin e ao cabo a Pantoja é unha delincuente agora xa confirmada pola sentencia, pero ten a súa dignidade, por lo tanto non se pode permitir isto. E hai medios e hai responsables para que isto non ocurra. Está ocurrindo con bastante frecuencia. Por lo tanto, alguén terá que poñer, será o xuiz, será o tribunal, serán os xefes das forzas do orden público, pero este é un espectáculo absolutamente tercermundista, ao meu ver. O profesor Veiga creo que non viu esas imaxes, non? Non as vi, pero comparto estas observacións que se estaban facendo, porque ese nivel de falta de previsión ou de desorganización dá lugar a unha situación paradóxica, e é que se o xulgado é unha persoa que está en prisión preventiva,
non acontece nada deso, pola simple razón de que vai nun furgón, entón, ou entra por outra porta ou entra por un lugar, en fin, que non ten lugar, non se registran esas escenas. E precisamente a persoa que, bueno, que o xuízo, a xuíza previamente, ou ben establecer unha fianza ou unha liberdade con cargos, polo feito de chegar polo seu propio pé a unha instancia xudicial, pois atópase con ese mare magnum. A sentencia non se di escarnio público. Claro, efectivamente. Está a pena de telexornal, non? Da que sempre falamos. É unha pena engadida que non se xustifica. E sobre o asunto mesmo, digamos, eu tamén comparto a idea de que estamos ante un símbolo, non só ela, pero ela ten o aspecto indiscutível de ser unha referencia no terreo da copla española actual. Estamos ante un símbolo dunha época que se ten calificado de moitas maneiras, a época da burbulla inmobiliaria, perdón, a época de formas de facer e de vivir de determinadas élites ou determinados sectores da sociedade, e agora xustamente estamos na outra parte ou nas consecuencias daqueles excesos ou daqueles despropósitos. E citábase efectivamente o caso de Marbella, ese é un paradigma do que nunca debeu acontecer. E tamén, por certo, algo que convén lembrar sempre que se fale de Marbella, como foi posible, antes falábase de Pescanova, como foi posible que ninguén detectara o que pasaba en Pescanova, como foi posible que ningunha administración pública ou ningunha instancia judicial ou ningunha instancia policial detectara, digamos, a bola. E mira que Gil chamaba a atención, non era un presidente discreto. Non era precisamente, podía chamar menos a atención. Gil estivo inmerso en procesos durante tempo, que os xuíces estaban detrás dele, o que pasa que debía ter unha capacidade bastante considerable. Había cada cousa. Sí, de todas maneiras, tamén como é o outro imputado, que ese si era máis discreto, o principal. Está na cárcel. Roca, sí. Será, digamos, o principal inductor ou controlador de todo o que ali ocurría, funcionario e demais, pero aí, con todo, parece, bueno, a mí me sigue parecendo moi difícil de explicar como autoridades ou as inspeccións de Facenda, autoridades autonómicas que teñen responsabilidade sobre a administración local, efectivamente, funcionarios do Concello, instancias judiciais, fiscalías, como todo eso tivo que pasar tanto tempo e cando... É o que ten a abundancia. Bueno, non esquezas tampouco que dentro de todo este proceso houve algún xuiz que foi separado da carreira por connivencias e por situacións que a montaxe era bastante considerable e ben feita, é dicir que temos que remontarnos a moitos anos atrás, pero que efectivamente estaba aí o tema intentando salir. E logo hai que recordar que este proceso leva moitísimos anos, empezou hai moitísimo tempo, non? Justamente creo que a Pantoja entrou diríamos, neste círculo xusto cando estaba totalmente pringado. Entón, creo que foi moi inoportuno a súa... Non entendo, bueno, non sei se era amor, pero non entendo, mira, que o personaxe tamén ten... Eu non sei que pasará, porque agora é unha boa incógnita ver... Cachuli. Ver que pasará ahora, porque efectivamente Isabel Pantoja tiña un público, unha fama, e agora, claro, cambia a súa situación, non só administrativa, sino tamén a súa imaxe. Aparentemente tería que padecer esos efectos. Pode construir unha imaxe de víctima, ao mellor, non sei. Sí, pero esa imaxe xa tivo, non? Xa foi a viúva de España, eso xa pasou, non? E sabes que agora é a condenada de España, non? Non hai ningún problema. Que agora si hai unha diferencia, creo, en sectores da opinión pública, non me atrevería a cuantificar, a respecto do que sucedía, por caso, hai 5 anos. Sí, un momento distinto, non? Agora, efectivamente, agora todo o que ten que ver con branqueo de diñeiro, prácticas corruptas, pelotazos urbanísticos, todo isto agora non ten
a tolerancia ou a connivencia que tiña no pasado. E, polo tanto, os mellor sectores que daquela, bueno, miraban por outro lado, decían, bueno, non será verdade, ou se eu estuvera aí faría o mesmo e tal. Agora, o primeiro que din é que escándalo, que vergonza, e entón que pague por iso. Entón eu creo que iso pode traer consecuencias no futuro da súa carreira, digamos, profesional artística. Pois veremos que pasa a partir de agora e cos recursos que se presenten. Eu creo que, se me permites, non sei como está na sentencia, pero neste país sigue sin que se devolvan os cartos que se rouban. Eu creo que ainda non se sabe onde están os de moitos que os levaron e non os trouxeron. Esta é unha cousa que tamén ainda falta por organizar, é unha observación pertinente, efectivamente. De paraísos fiscais falaremos de limbos. El limbo. Bueno, temos pouco máis de 5 minutos. Un último asunto, pido vos opinión moi breve. Outro asunto que se está a comentar moito hoxe e onte, a reforma do aborto que prepara o goberno, dicía o goberno Gallardón, o ministro Gallardón que vai chegar a Xiña, e hai xa moita polémica, non? Antes de saber, pois, en que vai consistir esa reforma, non? Dinen de oposición, por exemplo, que o goberno non se pode deixar influir pola Igrexa, pero dicía tamén o voceiro do PP no Congreso que seguramente esa reforma non lle vai gustar moito os bispos. Eu non sei se credes que é momento, en todo caso, insisten no PP, insisten en que tamén teñen que facer porque estaba no seu programa electoral, non? É un dos seus compromisos. A ver, unha reflexión moi breve sobre esta cuestión. É unha reflexión moi breve que che podo dicir. Estamos falando dun tema que é a vida dun ser humano. Todo tema que se busque prazos, formas de eliminalo, está fora de lugar. É dicir que, polo tanto, desde o meu punto de vista, estamos diante de unha legislación que vai contra os dereitos humanos, non? Pois Arturo teno clarísimo, non se pode decir máis claro. A ver, Luís e Suso, que quedaron reflexionando, quedaron un pouco... Eu creo que o que plantexa Arturo Maneiro é un enfoque que xa é clásico no debate sobre esta cuestión e é un enfoque que eu non comparto no seguinte aspecto, é dicir, eu creo que a legislación que houbo non é un ser humano. Non entro nesa polémica. É que a base. Non entro nesa polémica porque... Se é un ser humano, non podes legislar para eliminarlo. Se non consideras que é un ser humano, entón... Pero, por exemplo, a lei do ano 85, non a última de Rodríguez Zapatero, sino a anterior, que era, digamos, de menor alcance, eu creo que fora sometida, agora igual me falla a memoria, que pasou polo filtro do Tribunal Constitucional. Se o Tribunal Constitucional, aquela lei, que xa digo, era unha lei que limitaba bastante o dereito ao aborto, pero que establecía uns casos, uns supostos, o Tribunal non chegou, non partía desa constatación. Sí, que partía desa constatación. O dereito do ser humano, defensa da vida... Pero entón establecía... E logo, como fan habitualmente, pegan un salto, un quiebro, e dicen, bueno, pero... Pero entón non tengo valor absoluto, pero entón non tengo valor absoluto de decir, es que se o punto de vista é... Se o punto de vista é, primeira premisa, o dereito á vida fundamental, o aborto, conclusión, ningunha lei sobre que permita, ningunha. Pero que estamos falando dun ser humano. Se eu parto do principio de que estamos falando da vida dun ser humano, todo o que sexa eliminar esa vida está en contra da dignidade humana, dos dereitos da vida e de todo o demais. Se eu digo, non é un ser humano que é un perrito lanero, pois entonces podes facer o que queiras con él, pero se ti partes da premisa básica de que é un ser humano, de que se podes facer unha ecografía, ves que ten cara, que sonríe, que se move, entonces non podes decir, bueno, elimínese a los 15, a los 12, si a la madre le viene bien, si non lle ven ben. É que a base para min é se é ser humano non é ser humano. Eu non comparto ese punto de vista, digamos, un tanto, na miña opinión, claro, dogmático. E, por certo, dito eso, por certo, hai legislación no mundo non sobre o dereito ao aborto. Pero ser humano non é ser humano. Pero, perdona, non é unha cuestión dogmática. E os países que eu rexeito, e os países onde está establecida a pena de morte, eu non, por certo, non escoito moitas veces os defensores, perdón, os contrarios
as legislacións pro aborto, non escoito criticar as legislacións... Totalmente en contra, é unha vida humana. Non escoito criticar as legislacións, por exemplo, recoñecendo a pena de morte en Estados Unidos, non? E de todas formas... Darlle ese tema 5 minutos é complicadísimo, xa sei que vos pedía moito, pero xa sabedes como vai aquí a cousa. Mas en Estados Unidos son os mismos que están en contra do aborto, están a favor da pena de morte, curiosamente. Bueno, entonces o que si estamos é facendo unha comparación aborto, pena de morte, co cual estamos dentro dese plantexamento. Pero digo que hai xente que ten doble vara de medir. Pero entonces, por que non? Non te digo que seas tú, pero digo, comparo porque... Se compara, se quere dicir que o aborto, pena de morte, outra pena de morte, é eliminar vidas humanas. Unha se elimina sin capacidade de decir nada e outra se elimina porque hai un xuiz que considera que fixo un asesinato. Se eu creera que era unha vida humana, eu efectivamente estaría de acordo contigo, pero eu non creo que sea igual que a vida humana que unha pena de morte en Estados Unidos cega. Eso non creo, non comparto ese punto de vista. A ver, o profesor Caramés, que teño que ir pechando. A verdade, estou en contra da pena de morte, non teño a capacidade científica ou técnica para saber, porque desta hora isto fíase moi miedo, decir, se aquilo pequeno, se ríe, se non ríe, se é, se non é. Claro, se nos partimos de que non é, pois evidentemente que máis dá, o sea, como unha caneta desta, pois xa está, non? Se non é, bueno, en calquera caso, eu que quería dicir é que a Igrexa ten todo o dereito do mundo, ten todo, ao meu ver, todo o dereito a manter a súa doctrina. E os seus fiéis, os seus socios, os socios do club que é a Igrexa Católica, eu penso que para ser uns socios como deben de ser, deben cumprir o que a doctrina católica di. Donde hai máis dúbidas é se no goberno da sociedade, é dicir, agora o señor Rajoy, que é católico, apostólico, romano, según parece, como hai moita xente nesa sociedade que non partilla esta opinión, se ten unha postura moi fundamentalista ou moi coherente con esta posición de defensa de vida radical, o mellor voltamos a unha situación donde a xente que non concorda con eso acaba indo a unhas menciñeiras que lle meten, con perdón pola descripción, como podes decir defensa da vida radical? No, a defensa da vida sempre é radical. Claro. Pero non, pero o que quero dicir é que o que hai que evitar é que a xente que por as razóns que sexan non concordan con isto, acaben indo a uns lugares sin higiene, sin non sei cantos. A mí eso sí que me parece un risco moi importante. Hai que matar a criatura higiénicamente. Pero non estou dicindo eso, eu non estou dicindo eso. O que estou dicindo é... Se o problema é higiénico, se ten 6 meses, se ten 3, se ten 20 semanas... Eu creo que non estamos nunha sociedade en condicións de impoñerlle a todo o mundo. É dicir, unha posición que eu podo compartir. É dicir, que non, porque hai moita xente que eso non vai a compartilo nunca e, polo tanto, nos podemos condenar a non ter uns medios para facer algo que a mí me repugna. A mí me repugna. Unha legislación sobre aborto non implica... Eu estou contra o aborto. Unha legislación sobre aborto... Como se anima a cousa, e eu teño que pechar. Eu creo que pero é claro. Clarísimo. Eu que non entendo é... A ver, en 10 segundos todos, e pechamos. Si partimos de que é un ser humano, ti non podes facer nada legal que permita que se elimine ese ser humano. Pero es que eu non parto desa mesma premisa que tú, porque creo que non está demostrado científicamente que seña un ser humano como se entende ser humano, digamos, na terminoloxía... Non hai consenso científico sobre eso. Se houbera consenso científico... Se fan cada vez operacións máis tempranas, se fan operacións de corazón... Non, quero dicir, no aborto máis tardía. Non, máis tempranas na criatura. Na criatura se fan cada vez operacións máis tempranas para resolver un problema de corazón, para resolver calquera obstrucción. Ti preferías unha situación donde, como fai anos, non había ningunha lei, nin plazos, nin non plazos, e moitas mulleres que quedaban embarazadas e non querían ter o rapaz, alá a consideración moral que podían ter, iban, poñen en risco a súa vida e a da criatura. Claro, ese é o matiz. É un problema que se eu vou a facer un atraco e quero facer o atraco con A mí non plena... me parece que seja igual. É igual, estás eliminando unha vida humana. Bueno, pois non obligas a nadie a abortar. A lei non obliga a nadie a abortar. Tampouco obligas a cometer un asesinato. Iso comete. É un tema que sempre é interesante pro debate, e aquí o temos tamén comentado moitas veces. Non acabo de entender, pero unha nai
unha nai non acabo de entender que ten que pasar pola cabeza dunha nai para eliminar a criatura que leva dentro. Non acabo de entenderlo. Que resorte... A mí para eso ese é outro. Que resorte tan contrario ao sentido de maternidade ten que existir para decir non lo Eu quiero. creo que a sociedade ten que facer todo o posible para que o aborto non sexa un mecanismo como era nos países del este de control da natalidade. Podía ser. Non, que non sexa De eso. todas maneras, Non pode Que ser. poida ter ao rapaz. Claro que poida telo e que pero se igual non o que tú non quere que... entendes, pero mellor tú non entendes tampouco unha persona que se suicida. Non entendes. Claro, eu entendo que é Non unha entendes. enfermedade mental, claro. Non entendes, pois hai xente Pero que se él- suicida e non porque está pero enfermo mental. él- Se acaba pero de, él- hai xente que se está suicidando ahora por Sí, problemas económicos que se tira, como aquí houve Pero él algún é caso en Santiago. responsable Ben, do seu acto. Bueno, exacto, pois É aquí o responsable do seu pois acto, o mismo, pero aquí o chavaliño pequeno non é responsable do seu acto. Bueno. Él non lle pregunta nada. Pero es que ese él chavaliño pequeno non eliminado. existe. Xa non agardaba acordo na mesa, non houbo, non nos chegou a Necesitabas moito, todo o debate. non nos chegou a moito tempo, pero xa estaremos tamén moi atentos a como é esa reforma do aborto e xa comentaremos tamén aquí na tertulia. Hoxe deixámoslo aquí, moitísimas grazas a Arturo, a Suso e a Luís por acompañarnos, como sempre por aceptar a nosa invitación. A todos grazas por seguirnos un día máis. Mañá temos tertulia e entrevista, estará connosco o alcalde de Santiago, Ángel Currás, e logo a tertulia habitual sobre os temas que deixa a xornada.